Pero bueno, que pasa? Con quen andas? Por que non me contestas? Estou cansado, que vengo un día moi largo, non che contestar agora. Non me digas tonterías. Hola, boas, que che pasa? Nada, que Eric marchou porque non me contestar en WhatsApp. Esos son cerros, está che conto logo. Podes ser. Joder, como tarda esta, macho. A ver, que? Non pode ser así. Como? Deixámolo. Pero bueno, que che pasa? Que non podo seguir así, non. Eres Os seus unha... vellos non son normales. Eres unha asquerosa e ahora vas de útera por enseñar.